Non a todo mundo lle gustan os animais, pero o que está claro é que sen eles a vida non sería posible. Non obstante, as enfermidades moitas veces son un problema, e é por iso que a realización de probas é indispensable para evitar que estas cheguen aos humanos. Comezamos a semana visitando unha explotación bovina. Alí descubrimos uns modernos sistemas de muxido, nos que as vacas entran por vontade propia cando queren. Como viven? A máquina dispénsalles comida mentres recollen o leite. No laboratorio analizamos as mostras de ouriños tomadas na granxa e rematamos por determinar que unha das vacas tiña cetose e hipoglucemia. Miña pobre! Nesta granxa leiteira débense coller mostras polo menos unha vez a semana, de sangre, ouriños ou diferentes tecidos. As probas como citoloxías ou tomas de temperatura tamén poden aportar moita información. Por outra banda, os xatos quedan nunha sección aparte para poder coidalos adecuadamente. Pongo, Lima e Luís axudáronos para descubrir como é o día a día nunha clínica veterinaria. Saltando de mesa en mesa, aprendimos a facer o recoñecemento do estado da saúde dos cans. Lima e Luís foron terremotos e Pongo era o máis tímido dos tres, mais finalmente conseguimos gañarnos a súa confianza. Definitivamente son os nosos biggers favoritos. Nas clínicas tómanse mostras de animais máis pequenos, polo xeral cans e gatos, pero de vez en cando pode aparecer unha cegoña pola porta. Saber collelos, inmovilizalos e conseguir descubrir se está todo en orde únicamente palpándoos pode ser un reto, máis aínda cando non paran de moverse. Unha vez temos todo, levámoslo ao laboratorio onde os veterinarios realizan probas hematolóxicas, bioquímicas e de urianálise, co fin de atopar calquera irregularidade para poder tratar o animal correctamente. Como quedou todo manchado de sangue? Por desgraza, unha das vacas tiña cetose. Menos mal que ten solución.